Benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica do IGAPE, no que hoxe falaremos sobre a convocatoria Empresa Cibersegura, que é unha liña de axudas para mellorar a preparación digital fronte a ameazas cibernéticas nas empresas galegas. En primeiro lugar, voulle dar paso a Ángeles de Castro, que é técnica de proxectos da Oficina Económica de Galicia, que vai presentar brevemente os recursos que tedes disponibles ás empresas a través desta oficina. E logo xa continuará Eladio Otero, que é subdirector da área de competitividade empresarial do IGAPE, coa presentación da axuda. Así que, como vos dicía, comenzamos con Ángeles. Ángeles, benvida. Que tal? Hola, Andrea, benvida. Bo día a todos, benvidos a todos e moitísimas gracias por acompañarnos neste webinar tan interesante, Empresa Ciberseguridade, que vai explicar o meu compañeiro Eladio Otero, unha liña de axudas que busca fortalecer a protección fronte ás amenazas digitais. Bueno, como xa dixo Andrea, eu son Ángeles de Castro, do IGAPE, formo parte do equipo da Oficina Económica de Galicia como técnica de proxectos. E antes de entrar en materia, só quero brevemente subliñar e reiterar, por se alguén aínda non coñece a Oficina Económica, o que supón a Oficina Económica, os obxectivos da mesma e os servicios que prestamos. O obxectivo máis importante é ser un punto de acollida centralizado para facilitar, axilizar a implantación, posta en marcha, desenvolvemento das iniciativas empresariais en Galicia, tanto nas pymes, persoas autónomas, persoas emprendedores, mediante a prestación de servizos de información, atención, asesoramento, acompañamento persoal e individualizado. Un dos obxectivos conseguidos é a redución na tramitación burocrática das empresas na súa relación coa administración. Neste sentido, se empregaron dúas liñas de acción para facilitar a reducción dos trámites, por unha banda, a digitalización dos procesos para descentralizar a presentación de documentos, obter respostas e asesoramento en tempo real e gañar en eficiencia e transparencia. E, por outra banda, unhas axudas directas a emprendedores, autónomos, a PEMES, para crear un entorno máis favorable á implantación de novas actividades industriais e novas empresas. Queremos ser unha ponte que conecta as empresas coa administración, un punto de información, é dicir, ser un referente en Galicia para calquer empresa, tanto as galegas como aquelas que se queran implantar en Galicia, adaptando os nosos servizos ás necesidades de todas elas. Somos un gran equipo de persoas que informamos os programas de axudas, de financiamento, asesoramento, non só do IGAPE, senón en coordinación co resto das consellerías e demais administraciones, deputacións, concellos e incluso estatais, vamos. Para iso contamos cun equipo permanente dedicado en exclusiva á oficina económica que está situado nos servicios centrais en Santiago de Compostela e varias persoas que estamos en oficinas territoriales, como en meu caso, na oficina territorial de A Coruña, en Vigo e en Lugo. Con estas medidas o que se trata é de continuar simplificando os trámites burocráticos a todas as empresas e ofrecer, sobre todo, unha resposta áxil, rápida e, sobre todo, útil. Ademais, contamos con máis de 100 expertos profesionais que prestan servizos de asesoramento gratuito en diferentes ámbitos, como son un ámbito xeral, orientado a apoiar a proxectos que necesiten un plan individualizado de apoio, ou tamén en diferentes ámbitos como son enerxía, innovación, industria, competitividade, etc. En conclusión, a finalidade da Oficina Económica é posicionar a Galicia como un destino atractivo e diferenciado para os investimentos, atraer e facilitar a implantación de novos investimentos na comunidade, seleccionar e captar os investimentos que complementen as cadenas de valor e favorecer o mantemento e a ampliación dos investimentos existentes. Bueno, solo finalmente animamos a que visitedes a nosa página web oficinaeconomica.xunta.gal ou chamando a 900 81 51 51. Moitas gracias por escoitarme, sen máis, dou pausa a Eladio para que nos explique o contido deste novo webinar. Gracias. Bueno, moi ben, pois nada, bo día a todos. Como vos comentaba Ángeles, eu o que vou facer vai ser tentar explicarvos un pouco en que consiste esta axuda, como solicitala e, bueno, algúns detalles máis. Estou vendo agora mesmo hai 80 participantes no webinar, entón o que vos pediría como
seguramente non imos poder responder a todas as preguntas, segundo vayan xurdindo, píos que as plantexedes no chat, e ao final da miña breve explicación tentaremos ir respondendo a maioría, e se queda algunha no tinteiro, pois despois enviamos vos as respostas por correo electrónico. Entón, entrando en fariña, bueno, querería empezar co que sería unha visión xeral moi alto nivel da convocatoria, que, bueno, para quen é? Esta convocatoria é para empresas con domicilio social ou centro de traballo en Galicia de calquera tamaño, tanto grandes, medianas, pequenas, micros, autónomos, etcétera. Cando falamos de empresas, estamos falando de empresas no sentido que define o anexo 1 do regulamento 651, é dicir, calquera entidade que teña actividade económica. Que financiamos? Financiamos servizos profesionais de ciberseguridade prestados por algún dos 18 proveedores seleccionados. Non subvencionamos hardware. Subvencionamos os servizos de ciberseguridade que entraremos a definir un pouquiño máis adiante, dando algún exemplo do que podería ser algún destes servizos. Canto financiamos? Financiamos o 75% do gasto ata un máximo de 30.000 euros, é dicir, a subvención máxima serían 30.000 euros. E os proxectos pedimos que sexan proxectos entre 18 e 40.000 euros. Poden ser máis de 40.000 euros, pero como vos dicía, se financiamos un 75% ata 30.000, pois 30.000 vai ser o tope. Por que este límite de 18.000 euros? Bueno, aquí o que pretendemos financiar son proxectos un pouco máis ambiciosos, ou estamos pensando na adaptación das empresas a NIS2, sobre todo. Entón, para proxectos máis modestos de consultoría, de análise inicial, pois hai outras liñas de axudas que sairán outro momento. Anos pasados, Antega sacaba unha liña de ciberseguridade. Bueno, son proxectos cun alcance un pouco máis reducido, máis inicial. Aquí buscamos proxectos un pouco máis ambiciosos. Como articulamos esta axuda? Bueno, co xeito de simplificar, o IGAPE vai pagar directamente o provedor homologado, que vai axudar as empresas solicitantes a presentar a solicitude. A empresa beneficiaria ten que pagar o 25, antes falábamos do 75 que financiamos, pois a empresa paga o 25 máis o total do IBE. O IBE correspondente ao total da base impoñible. O IBE que corresponde tanto o 75 que financiamos nós como o 25 que financia a propia empresa. Prazos clave. Bueno, o período de presentación de solicitudes empeza o próximo luns, día 10, ás 9 da mañá, e finaliza o 10 de decembro ás 2 da tarde. Vale, isto un pouco como visión xeral. E agora gustaríame entrar un pouco máis no que vai ser o proceso, ou o que sería o proceso nun mundo ideal. Vale? Na realidade, bueno, as cousas suelen ser un pouco distintas. Entón, nun mundo ideal, habería unha fase cero para preparar a idea no que a empresa contacta co provedor homologado e contalle o que lle preocupa, bueno, que dificultades ten, o provedor homologado traduce esas dificultades nun plan mestre para executar. Idealmente o beneficiario contacta realmente con 3 provedores homologados, xa que como o investimento mínimo é 18.000 euros por lei de subvencións, necesitamos 3 presupostos para acreditar que os prezos están en mercado. Nos homologamos os provedores de maneira que nos aseguramos que teñen unha solvencia técnica e económica, pero non homologamos o importe dos servizos, por iso necesitamos tres ofertas distintas.
E, finalmente, o solicitante máis o provedor escollido asinan un acordo de prestación que vai regular a prestación do servizo. Este acordo, bueno, é un acordo entre esas dúas partes que regula calquera incidencia que puidera xurdir máis alá do propio trámite da subvención. Unha vez feito isto, abriríase, digamos, o seguinte paso lóxico sería a solicitude de axuda, o trámite online. A empresa presenta a solicitude na plataforma do IGAPE coa pouca documentación que lle pedimos, máis a documentación que lle facilita o provedor. En este momento vou facer un pequeno impasse para contarvos como sería ou que pinta ten o proceso de solicitude. Entón, teño aquí unha solicitude aberta na oficina virtual do IGAPE. Isto no contorno de preproducción do IGAPE. En produción será moi similar a isto. Entón, vou navegar brevemente para que vexades un pouco o aspecto que ten e a información que teríades que cubrir e a documentación que teríades que achegar. Entón, temos unha primeira pestana de información do solicitante, empresa solicitante, onde, bueno, tedes que cubrir datos legais, información relativa á ubicación, información de contacto da empresa, información relativa á escritura ou rexistro mercantil. Despois temos os datos do representante legal, onde vos pedimos, bueno, que incluades información mínima do representante. Os campos con asterisco son obrigatorios. Bueno, que nos indiquedes se mancomunada ou non. E no seu caso, bueno, pois documentación acreditativa do poder de representación. Se mancomunada, pois se mancomunada, como só pode asinar electrónicamente unha persoa, pois o outro representante mancomunado terá que autorizar o que presenta. Vale. En principio, apoderamento, e se non, bueno, é outro medio válido. Realmente, se a empresa está inscrita no rexistro mercantil, nos podemos acceder a esa documentación e non sería estrictamente necesario que a subisedes. Se a subides, bueno, moito mellor. Datos para efecto de notificación, bueno, se queredes que se lle notifique a empresa solicitante, a entidade representante ou a ambas. Unha persoa de contacto, por se temos calquera incidencia subsanable por outro medio que non sexa presentación, pois aquí nos metedes a persoa de contacto e será a quen chamemos se temos calquera cuestión. E nos provedores homologados, aquí teríades que escoller un dos provedores homologados que dos 18. Nesta listaxe non aparecen porque xa vos digo que é o contorno de preproducción, pero, bueno, aquí aparecerían vos neste desplegable os 18 homologados para que escollades co que queredes facer o proxecto. Vale. Despois, a continuación, hai unhas declaracións da empresa, vale? Aquí vos pedimos a declaración de se a empresa é micro, pequena, mediana, grande empresa, sobre todo para efectos estatísticos. E sí que vos pedimos a composición da empresa, e isto é importante a efectos do cálculo de minimis. As auditorías en xeral son moi estrictas e, bueno, pídenos que fagamos nós o cálculo de minimis. Sabedes que minimis, tal como está definido no último regulamento, calcúlase mediante o concepto de empresa única, que basicamente son todas as empresas vinculadas ou nas que se exerce influencia. Entón, aquí sí que vos pedimos, agradecémosvos moito, que nos poñades todas as empresas coas que haxa vinculación, sobre todo porque nos facilita moito a revisión de minimis.
Nos imos, sobre o que nos poñades vos, imos facer unha consulta adicional. Entón, se temos que poñer empresas adicionais que non están aquí, bueno, pouco rollo. A nosa idea ou o que nos gustaría é ter toda esta convocatoria resolta dentro deste mes de novembro. Como ides ver, é unha convocatoria moi simple, pedimos moi pouca documentación e creo que sería factible. Nese sentido, sí que vos agradecemos canto máis calidade teña a info que nos pasades, máis fácil nos vai resultar resolver. Actividade da empresa, nada, aquí pedimos vos cal é a actividade principal, censo do IAE, CENAE, rexistro no censo. Se tedes outras actividades o mesmo e centros de traballo en Galicia, pois, bueno, o enderezo do centro de traballo, sen máis. Vale, imos saltarnos a memoria do proxecto. Aquí imos ir un pouco máis adiante, tamén nos imos saltar documentación, deixámolo para o final, que é o que ten un poquito máis de chicha. Este campo de observación, se por se queredes indicar calquera cuestión adicional ou achegar arquivos que consideredes que poden resultar aclaratorios respecto da solicitude. Protección de datos, simplemente é a información sobre a protección de datos, aquí non tedes nada que cubrir. E na parte de declaracións, bueno, son as declaracións obrigatorias que exixen as bases. Bueno, cumplir as medidas de fraude, cumplir a normativa, ter capacidade, ter libros contables que se conservarán, que non estás asociados nin vinculados co proveedor, que non houbo axudas para a mesma actuación, declaración, bueno, isto é de declarar noutro punto do formulario, unha serie de declaracións que son obrigatorias polas bases. Vale, entón, volvendo atrás, volvendo á memoria do proxecto, aquí pedimos vos datos identificativos do proxecto, título do proxecto, un título simple que non vos líe, pois axudas de ciberseguridade, proxecto de ciberseguridade da empresa X, suficiente. Breve descripción do proxecto, unha descripción moi breve, porque, bueno, veremos máis adiante onde vos pedimos unha descripción un pouco máis desagregada. Custos subvencionables, pois, bueno, aquí definimos os 3 grandes ítems que veñen definidos das bases. Diagnóstico de madurez e análise de riscos. Bueno, isto non ten máis historia. Se queredes facer isto dentro do alcance, indicades o concepto e o importe. Non é obrigatorio, algunhas empresas poden xa telo feito ou poden ter moi claro o que queren facer sen necesidade disto, e outras empresas, pois, bueno, considerarán o suficiente un pouco para determinar o alcance das outras actuacións que queren realizar. Vale, prestación dos itinerarios técnicos en modelo de servizos, 3 tipos de itinerarios que definimos nas bases, pois, tamén cunha liña típicamente será suficiente en función do que querades facer, ou se queredes facer varios itinerarios, bueno, en función do que queirades facer, cubrir as liñas e o seu importe. E aquí en prestacións complementarias en actuacións complementarias de prestación única, que é un pouco máis caixón de xastre, sí que vos pedimos que por cada tipo de actuación nos indiquedes unha liña e o seu importe. Sen máis, isto, en definitiva, vai vir máis desagregado no presuposto que vos presente o proveedor. Entón, aquí, bueno, nada, unha cousa bastante somera, xa vos digo, cunha liña por cada concepto é suficiente. Aquí, pois, igual procede que nos poñades algunha máis. Outras axudas, bueno, aquí típicamente son as axudas de minimis nos 3 últimos anos, que se lle dades que sí, poderedes cumplimentar. Bueno, sí que tedes que comprometervos a comunicarnos outras axudas que solicitedes e obteñades en minimis a partir da data da declaración.
Isto, sobre todo, está pensado por se facedes a declaración hoxe, concédesevos unha axuda de 100.000 euros, 200.000 euros antes de que consigamos resolver, bueno, temos que telo en conta antes de resolver. E aquí outras axudas para o mesmo proxecto, típicamente será que non, pero, bueno, se tedes outra axuda concedida, solicitada, polo menos, sí que temos que sabelo para, bueno, por se hai concorrencia. Por se a solicitades e se vos concede no proceso que nos estamos resolvendo nese período de tempo. E a parte de documentación, bueno, hai unha serie de documentación que nos típicamente comprobamos, se nos autorizades, comprobamos telemáticamente. Eu o que recomendo aquí, como os certificados da Axencia Tributaria e Seguridade Social Xunta, hai veces que, por exemplo, tedes unha multa de tráfico que non coñecedes ou que non sodes conscientes, e na Axencia Tributaria sí que está dada de alta, bueno, eu recomendo na medida do posible que solicitedes vos na vosa xestoría estes tres certificados de estar ao día e así non hai sorpresas de última hora, sodes conscientes de que estades ao día nas tres e tiramos para adiante coa concesión. O resto das consultas non soen dar problemas. E documentación a presentar, bueno, aquí pedimos vos, sobre todo, as ofertas dos proveedores homologados e o acordo de prestación. E despois, esta documentación, escritura, estatutos, modificacións dos estatutos, acreditación de representación, como vos dicía, se a empresa está inscrita no rexistro mercantil, normalmente nos podemos acceder a esa documentación. Se queredes achegalo e o tedes disponible, pois moito mellor. Aquí en outra documentación, se hai algunha outra documentación que consideredes que é interesante ou por calquera cuestión que teñamos, pois é o lugar. Entón, vale, neste momento imos centrar o foco neste acordo de servizos de ciberseguridade. Vou deixar de compartir esta pantalla, en principio xa está máis ou menos visto todo o que sería a solicitude. Unha vez completada, presentar solicitude, asinar, chispún, a sorte estaría botada. Estaba confirmando con informática agora mesmo, sí que poderíades, temos un formulario de proba onde podedes comprobar como se entra, como se presentan os datos, podedes cubrilo, pero non o podedes guardar. A presentación de solicitudes ábrese ás 9 da mañán, vale? Entón, todo aquelo que presentedes antes, se tentades guardalo ás 9 da mañán, vai desaparecer. É dicir, o pistoletazo para empezar a cubrir o formulario é ás 9 da mañán. Todo o que cubrades anteriormente, polo que me din en informática, non é válido. E o lóxico, se o prazo abre ás 9 da mañán, o normal é que se poida empezar a presentar ás 9 da mañán e todo o mundo presente a partir dese momento en igualdade de condicións. Vale, deixo de compartir este formulario, entón, en principio está todo o que vos quería contar sobre isto está comentado, e imos falar do acordo de servizos de ciberseguridade. Vale. E para iso voume ir ás bases da convocatoria, e aparte diso vou vos comentar algunha cousiña máis, aproveitando que temos os anexos. Vale, deixademe mover isto para aquí. Ok, vale, xa que estamos e temos os anexos das bases, bueno, comentarvos que esta convocatoria pois exixe publicidade por parte das empresas beneficiarias, e o que vos pedimos é publicidade na web, no caso de que teñades web, e publicidade física nas vosas instalacións, un carteliño
na entrada das instalacións onde quede acreditado que tedes esta axuda. Despois, adicionalmente, se xerades algún tipo de documentación, pois sí que vos pedimos que nos documentos e materiais destinados ao público que poidades elaborar, pois que poñades este formato de publicidade. En calquera caso, ao longo do desenvolvemento do proxecto, se sois beneficiarias e tedes calquera dúbida, podedes contactar connosco e podemos asesorarvos sobre este tema. Despois temos un anexo, este anexo 4, certificación técnica de entidade proveedora, está pensado para xustificación, non imos falar agora diso. Este modelo de recepción de servizo tamén é para xustificación, é simplemente para que vos acreditedes que se recibiu o servicio por parte do proveedor nas condicións que se estableceron. E o anexo 6, modelo de acordo de prestación de servizos. Comentábanos algunhas entidades homologadas que xa falaran con clientes, que xa tiñan este modelo asinado, e se está asinado, pois a nos, parecenos ben, tampouco imos entrar moito aquí. O que sí, onte tivemos unha sesión coas entidades colaboradoras, un pouco para tentar, como vos comentaba, axilizar a prestación, a presentación deste servizo, que sexa todo fluido e que vaya o máis rápido posible. Entón, aquí temos os datos das partes, o obxecto de acordo que é estándar, o tipo de servizos prestados. Aquí hai un apartado que é detalle do alcance do servizo. Inclui, onde pedimos un pouco, que se defina que se vai facer. Vale, isto está comentando coas entidades homologadas, saben como facelo, pedimos, a parte do plan de traballo, duración, importe, unha pequena motivación do servizo en función do que fai a empresa e unha motivación do custo. Idealmente isto iría dentro deste documento como un anexo final. Se xa está asinado, non vos preocupedes, a entidade colaboradora que presente o anexo como un documento máis na parte de, vou entrar aquí outra vez, pode presentalo como un anexo máis na parte de acordo de servizos ou outra documentación, como mellor lle pareza. Non é necesario que esta memoria, imos chamarlle, estea asinado polo representante legal da empresa. Se está, estou aquí bailando entre documentos, pero idesme perdoar. Se está recollido como anexo neste documento, que este documento sí que está asinado polo representante legal, pois moito mellor, é máis limpo, é máis elegante. Se o representante xa o asinou e está recollido noutro documento, pois fenomenal, non pasa nada. A nosa idea ou o noso obxectivo é tentar facilitarvos a presentación o máis posible, non poñer trabas. Este documento sí que ten que estar asinado, ten que ter este contido mínimo, e se xa está asinado, pois calquera aclaración adicional co que comentamos onte coas entidades colaboradoras, pois pode meterse como un documento anexo sen máis. Aquí, aquí eu creo que destes anexos pouco máis quería comentar. Sobre todo era este tema deste acordo que suscitaba aí un pouco de controversia polo que nos comentaban as entidades colaboradoras, os proveedores homologados hoxe. Vale, ok. Entón, avanzando un pouco máis, se lembrades, antes de entrar en toda esta espiral estábamos falando do proceso para pedir axuda, estábamos nesta fase 1 de pedir axuda a trámite online. Estas axudas son en concorrencia non competitiva, é dicir, que se irán resolvendo por orde de presentación. É importante
a presentación estea completa, porque se temos que pedir emenda de algunha cuestión, como vedes, é bastante fácil, pedimos moi pouca documentación. Digo, nun caso dunha empresa que estea dada de alta no rexistro mercantil e que estea o día coa Seguridade Social, basicamente o que tería que pedir son as 3 ofertas e este acordo. A continuación, faríase o traballo, bueno, pues, o beneficiario contactaría co proveedor homologado, realizaríase todo o traballo, o proveedor factura, o proveedor pode facer unha facturación intermedia, vale? Entón, pois, con esa facturación intermedia liberaría ata a metade do importe, e despois na facturación final, pois, faríase o resto. Nos pagaríamos o proveedor, idealmente pagaríamos rápido e seríamos todos felices. Vale, isto sería un pouco o que é o proceso da axuda. Entón, como vos prometí antes, quería comentar un pouco que tipo de servizos se financian. Bueno, se falades cos proveedores, eles xa vos terían comentado, pero bueno. O obxectivo último, digamos, o obxectivo que tiñamos en mente a hora de deseñar esta convocatoria era a adaptación a NIS 3, pero bueno, a idea básica é para a NIS 2, perdón, mesturo. A idea básica é que calquera empresa galega, pois, poida dentro do seu ecosistema do que é a empresa, pois, pechar portas que non deban estar abertas, poñer alarmas e ensinar o equipo a non caer en trampas. Un pouco concepto alto nivel. Entón, aquí, como comentábamos antes, hai un diagnóstico inicial que podedes facer ou non facer en función da madurez da empresa, do claro que teña os seus puntos fracos. Calquera caso, eu imagino que o proveedor fará un pequeno diagnóstico para detectar cousas que se lle poidan estar escapando á empresa. E, bueno, trátase de que o proveedor poida revisar un pouco, ver que pinta ten a infraestructura da empresa, ¿no? En función diso, pois, establecer as liñas básicas de traballo ou liñas onde quizáis hai que incidir un pouco máis, establecer as tarefas a realizar. Vale. Entón sería un diagnóstico inicial que non ten maior misterio. Despois, no segundo ítem, falábamos dos 3 itinerarios de 12 meses, é dicir, nos subvencionamos ata 12 meses destes servizos típicamente na nube, non? Son bonos anuais onde o proveedor vixía e mantén certas pezas da ciberseguridade da empresa. Mais alá destes 12 meses, pois, bueno, xa recaería nas propias empresas manter ese servizo ou optar por outras opcións. Entón, temos aquí, en primeiro lugar, cloudificación, cloud como infraestructura, como servizo. Básicamente, aquí do que se trata é de migrar á nube, ¿no? Traballar na nube con seguridade. Entón, bueno, pois, tiña aquí un exemplo, non? Se usas unha nube, pois Azure, Amazon, Google, pois asegurarte que só entre, ou calquera outra, vamos, asegurarte que só entre quen debe, que se garden copias e que te poida recuperar se hai un problema. Entón, bueno, pois organizaránse xerarquías de usuarios, permisos, copias automáticas, recuperación entre desastres, cifrado de datos, separación de contas. Bueno, teño aquí, pois, o exemplo sería migrar un servidor de ficheiros que teñades en local a nube, pois, con accesos por equipo, rol, copias diarias, plan anticaídas.
Estou dando exemplos moi simples, que poidamos entender todo. Despois, a sofisticación diso pode elevarse. Despois tiñamos securización IT as a service. A idea disto é ter ordenadores e correo baixo control. Pois, bueno, poder detectar virus, ter unha central de alertas, actualizar todos os equipos. E, bueno, a idea é reforzar correos para evitar fraudes, dobre factor no acceso, pechar portas que poidan estar abertas innecesariamente. Bueno, aquí teño como exemplo activar unha protección en 50 equipos, configurar alertas para responder, bloquear accesos raros, o correo da dirección, por exemplo. Aquí algúns palabros que podedes escoitar é SOC, o Security Operation Center, bueno, coa idea de monitorizar, detectar e analizar, responder a incidentes, ou MDR, Managed Detection and Response, non? Que é un servizo avanzado de detección e resposta xestionada, que vai un pouco máis alá do SOC. Isto, os proveedores son os que saben disto, poden volo explicar, poden vos indicar se é o adecuado para os vosos negocios ou non. E despois, xa indo máis ao ferro, a industria, a maquinaria industrial, temos securización OT as a service, é dicir, securizar as máquinas. E as máquinas non paren por un virus ou que non haxa un USB infectado que nos fastidia toda a produción e contaxa a fábrica. Bueno, aquí o típico é inventariar máquinas, separar as redes de oficina e as redes de planta, e, bueno, típicamente facer un mapa de todo o que poida haber na planta, que teñan unha rede separada e alertas se unha máquina fala con internet cando non debería, por exemplo. Estes son os 3 grandes itinerarios que están definidos nas bases da convocatoria. E despois o terceiro compartimento que comentábamos, non? O terceiro tipo de actuación que era un pouco máis heteroxénea e que denominamos, en algúns casos con máis acerto que outro, actuacións dunha soa vez, proxectos curtos. Bueno, aquí temos pois unha colección de actuacións que se poden realizar, non é un conxunto pechado, estamos abertos a que entren outras cousas. Nos aquí, bueno, enumeramos unhas cuantas, non? Falamos de hacking ético, é dicir, pois, que os proveedores xoguen a ser os malos e vexan un pouco onde están os buracos, onde tedes vulnerabilidades, por onde poden entrar os vosos sistemas. Falamos tamén de concienciación e cultura, pois igual unha campaña de phishing simulado para ver se os empregados pican ou non. Temas de gobernanza e política, bueno, isto dunha maneira un pouco máis transversal. O obxectivo desta convocatoria non é facer unha preauditoría para certificarse nunha ISO nin no Esquema Nacional de Seguridade. O obxectivo é, bueno, o core, digamos, o núcleo gordo está na parte principal dos tres itinerarios e nesta parte de actuacións curtas, pero máis técnicas. O sea, non estamos falando aquí de cumprimento normativo, estamos falando de actuacións técnicas, vale? O sea, aquí sería, bueno, establecer igual unha política de usuarios, de altas, de copias, de resposta ante incidentes, pero non é unha preparación para certificarse, vale? E despois temos outras actuacións como CISO as a Service, que, bueno, que é unha persoa experta que fai o rol de Chief Information Security Officer, non? De xefe, de director de seguridade de sistemas. Vale, estas son as actuacións dunha soa vez e, bueno, como comentaba antes, non se financia hardware, para iso hai outras liñas de axudas
A convocatoria de digitalización está máis pensada para este tema de hardware, tampouco financiamos custos internos nin mantementos. E o IBE tampouco é un concepto subvencionable. E, bueno, xa para acabar, bueno, para ir acabando, cuestións claves a recordar, un pouco recapitulando o que íamos comentando. Intensidade do 75%, importe máximo de 30.000 euros de axuda e importe mínimo de proxectos 18.000 euros. Únicamente cos proveedores que foron homologados polo IGAPE que garanten unha solvencia tanto técnica como económica. Pedimos vos 3 ofertas. E os prazos para solicitar as axudas, pois entre o 10 de novembro e o 10 de decembro. Vale. Como recapitulación. E tiña aquí, bueno, un exemplo práctico para comentarvos, pois, por exemplo, unha carpintería con 25 persoas, ten 2 PCs con virus o ano pasado, venden á industria e piden máis seguridade. Bueno, pois, típicamente a actuación que imaginei é un diagnóstico de 2 semanas para ver os puntos febles da empresa, un itinerario de IT as a Service con protección avanzada en 30 equipos, correo con dobre paso, filtrado antifraude, actualizacións automáticas dos equipos, unha campaña de hacking ético na web e 2 campañas de phishing simulado. Entón, pues, un gasto de X, puxen aquí un número azar, 36.000 euros de base, entón a axuda sería 27, que é o 75%, a empresa pagaría os 9.000 da diferenza, máis o IBE total dos 36.000, o 21% dos 36.000 euros. Resultados visibles, esperables, menos correos perigosos, alertas monitorizadas, informe de probas e un resumen trimestral pois, que a empresa, que o CEO da empresa poida entender. E bueno, ata aquí un pouco que vos quería contar. Eu creo que non teño nas miñas notas nada máis para contarvos. Se vos parece, podemos pasar á resolución de cuestións que foran xurdindo. Podemos dedicarlle, pois, non sei, vamos a ver canto hai, e se nos esgota o tempo, pois tentamos responder por correo que non nos entre. Vamos a ver, vou ao principio. Vamos a ver. Aquí pregúntanos García Central, dinos, en el anexo 6 hay que aportar, que hay que aportar, modelo de acuerdo, en el punto 3, descripción de los servicios, no existe la opción de señalar servicios CISO as a service. ¿Se puede añadir este ítem en el modelo? Vamos a ver, déjame ver un modelo un segundo. Vale, sí, efectivamente, podes engadilo sin problema. Sí, aí, bueno, colouse. Sí, sen problema. Podes desengadilo. En este mismo punto 3, en el modelo se señala detalle del alcance, bli, bli, bli. Vale, a isto xa vos respondo, perdón, leo vos porque igual non detalle del alcance, incluir la referencia al plan de trabajo, duración, importe estimado y soluciones tecnológicas implicadas. Esto implica adjuntar en este punto una especie de memoria técnica, gracias. Como vos dicía, podese xuntar nese punto, idealmente para non atrapallar nun anexo no mesmo documento, e se xa tedes o informe asinado polo representante legal nun anexo adicional. IDAE Consultores pregúntanos, buenos días, en relación a los presupuestos que se presentan en la solicitud, ¿todos los proveedores tienen que indicar en la oferta cómo se va a justificar dicha actuación? Non entendo moi ben esta pregunta, que se refire con indicar cómo se va a justificar dicha actuación. ¿Será solo el proveedor seleccionado el que tiene que indicar la forma de justificación? Non sei se está por aí IDAE que nos poida dicir a que se refire con indicar a forma de xustificación.
Y en relación al cuestionario, debemos de cumplimentar los datos de facturación, empleo y balance independientemente del tamaño de la empresa. Sí, la empresa beneficiaria del servicio es la que presenta el proyecto ante el IGAPE. Sí, correcto, é a empresa beneficiaria a que presenta o proxecto. E aquí, a ver, tema de datos de facturación, emprego e balance. A ver, se tedes unha estrutura empresarial moi complexa e cubrir iso no formulario vai vos levar moito tempo, como vos dicía, hai un apartado de outra documentación, podedes preparar eses datos nunha Excel e anexalos aí. Dicir, se tedes unha estrutura de empresas vinculadas e asociadas de 50 empresas que se o cubrides no formulario vos vai levar a vida, pues, nos en xeral somos xente razoable, cubrídeo nunha Excel con anterioridade e podedes anexalo aí nese outro lado e poñer datos, bueno, ou cero, ou o que queirades, ou unha chamada, unha nota, e nos, iso, somos en xeral xente razoable e entendemos que ten máis sentido que teña descoberto nunha Excel grande e que podas metelo que estar tecleando 2 horas que se vos fai de noite. Vale, seguindo un pouco máis, Ángel Montero, de Nosa Enerxía, di: a pesar destas 3 ofertas, subvencionarías se se escolle a máis cara? Sí, pero só subvencionaríamos a base impoñible da menos cara, vale? Imaginade, tedes, deixamos ata 40.000 euros, non? Pois tedes unha oferta de 36, unha de 34 e unha de 33.000, escolledes a de 36, a nós parecenos en xeral ben, pero como temos que atender a prezo de mercado, subvencionaríase sobre a base impoñible de 33, en xeral. Son en concorrencia competitiva? Pregúntanos Isaldo Pico. No, son en concorrencia non competitiva. Vanse resolvendo por orde de entrada. Isto, bueno, ten a súa parte positiva, ten a súa parte negativa. Vale. Marco Martínez. Na composición da empresa, a facturación, o balance, o número de traballadores e con respecto ao último exercicio, sí. Pódese solicitar só para unha das categorías. Entendo que pregunta Martín Fernández de Cuovis. Vamos a ver, entendo que por categorías interpretas isto que falábamos de análise previa, itinerarios, actuacións dunha única, actuacións curtas, vamos. No, podese solicitar para as tres. Podedes solicitar tanto análise previa como algún dos itinerarios ou varios, se o caso, non se me ocorre agora un exemplo, e actuacións de phishing, hacking ético, CISO. Dentro dese abanico que ofrecemos, podedes solicitar o que vos sexa máis útil e consideredes que se adapta máis á vosa empresa. Acaba de preguntar tamén Martín en relación a isto se para solicitar as tres é unha única solicitude. Sí, unha única solicitude. Unha única solicitude, sí. É un importe máximo de 30.000 euros. Marco Martínez dinos: pódese prescindir de cubrir a memoria coa información que vai remitir a entidade homologada no anexo 6? Bueno, eu creo que isto máis ou menos xa o respondín. Como vos dicía, no anexo 6 se está esa información estruturada como nos pedimos, motivada, fenomenal. Se ven como anexo o anexo 6, para nos vai nos ser máis fácil de revisar, e se xa está asinado ese anexo 6 e ven como documento separado, pois tamén nos parece ben. E se a empresa é unha cooperativa, sí, se a empresa non está dada de alta
No rexistro mercantil sí que vos pedimos esa documentación relativa aos estatutos, as escrituras e a representación legal porque normalmente non temos acceso a iso. Lidia, onde se poden consultar as empresas que están homologadas? Aí creo que xa puxo Andrea un link. Verdade, Andrea? Pareceume ver un link que Sí, puña. Sí, non? deixei vos o enlace, volvo a compartilo por si acaso, que vos quede de último mensaxe. Un Tedes pouco aí máis. o enlace, sí. Ángel Montero di, entendo que se tedes acceso ao rexistro mercantil tamén teredes acceso ao rexistro de cooperativas. Sería moi desexable, sería o lóxico, pero a vida real é complicada e non é o caso. Data Center, dinos, é obrigatorio presentar as 3 facturas? Sí, as 3 facturas é obrigatorio porque, bueno, por lei de subvencións para actuacións de máis de 15.000 euros piden os tres proveedores homologados. E como é de máis de 18, pois vai ser o caso sempre. Y si te dieron la ciberseguridad de la Cámara de Comercio y Consulting, puedes optar tamén esta ayuda. Para actuacións que non teñan que ver coas que xa se realizaron, sí, non hai problema. O único, bueno, teñen que ser actuacións independentes. Entendo que sería o caso, que serían actuacións distintas das que se realizaron coa Cámara de Comercio ou co Kit Consulting. Quizáis con algún destes xa realizastes a análise previa ou o diagnóstico previo, tanto mellor iso que vos aforrades nesta convocatoria se xa tedes claro por onde tedes que ir. Isabel do Pico, dinos, o sistema de tramitación do IGAP nas subvencións en concorrencia non competitiva moi inxusta, ás 9:15 xa se acaba todo, e se che bloquea o ordenador ou cae a rede polo que sexa, sobre todo en zonas rurais, é tremendo. Bueno, como vos dicía, a concorrencia non competitiva ten vantaxes e desvantaxes. Neste caso, dende a dirección decidiuse que esta convocatoria fose en concorrencia non competitiva. Se a administración paga directamente a empresa Ángel Montero Campos, dice a administración paga directamente a empresa proveedora, entendo que non hai que xustificar facturas na presentación da solicitude. Vamos a ver, é a empresa proveedora a que se ocupa diso. Sí que hai facturas que nos presentará o proveedor e sí que nos ten que presentar o xustificante de pagamento vos. O vos estades, como beneficiarios, estades obrigadas a colaborar co proveedor homologado. Senón, bueno, para iso está ese acordo que asinades. Vale. A continuación vexo que está o link que puxo Andrea. Dinos si da ese mi presupuesto superior a 40.000 y el proveedor ya me indica en el presupuesto la parte subvencionable y la parte que no lo es. ¿Estaría correcto con ese concepto? ¿Justificaré por el importe total o el importe subvencionable? Vamos a ver aquí. O que faremos é pedirlle ao proveedor que desagreguen dúas facturas. Unha factura correspondente aos 40.000 euros, que nesa factura en a que aparecerá o concepto da subvención do IGAPE, e outra factura polo resto. Nos o que pediríamos é a subvención, perdón, a xustificación polo total, porque a efectos estatísticos é o que nos piden. Se son os xustificados os 40.000 euros porque se caiu a outra parte ou porque a outra parte non se finalizou no momento de xustificación do proxecto, pois bueno, parecenos ben tamén. Podrías facilitar el enlace al formulario de prueba. O formulario de prueba podedes entrar, está disponible o formulario na oficina virtual do IGAPE. Dinos, que cantidade presupuestada total hai para esta axuda? Se non me esquezo, se non me confundo, hai 1,5 millón de euros. Vale, aquí pon Andrea unha infografía, resume. Vale, Martín Fernández, para as 3, unha soa solicitude, efectivamente. Non me queda claro que se subvenciona, pon Nacho Atanes. Bueno, aí o que vos diría é un pouco que se tedes dúbida que contactedes cos proveedores homologados.
Eu tentei poñer aquí uns exemplos distintos do que subvencionamos, fixen o mellor que puiden. Xa vos digo, os proveedores homologados poderánvos dar máis detalles e comentades o tipo de empresa que tedes, pois seguramente vos poden dicir como vos poden axudar. Nese sentido, bueno, como vos dicía, onte tivemos unha reunión con eles, temos confianza plena, eu creo que fixemos unha selección de empresas con solvencia suficiente para levar a cabo o proxecto. Bueno, moi ben, e con isto acabamos antes das 2, eu creo que respondemos a todas as preguntas. Sí, Nada, respondemos todas. pois nada máis, agradecervos a todos a asistencia, animarvos a solicitar as axudas, pensamos que son unhas axudas que poden axudar moito, vaya redundancia, as empresas galegas, sobre todo a esta cuestión de adaptación a NIS 2. E sen máis, bueno, damos por rematada a sesión e estamos a vosa disposición para, bueno, se vos xurde algunha dúbida despois de que pechemos, pois pasádenolas e tentamos respondervos. Moi ben, pois Perfecto, moitas pois moitas grazas, Eladio. Só quería recordarvos que na páxina web da Oficina Económica tedes colgados todos os webinarios que se van realizar neste mes, que vos deixo tamén o enlace no chat, por se vos interesa algunha temática que vos poidades inscribir tamén. E nada, moitísimas grazas, Eladio e Ángeles, por participar e a todos por asistir. Así moi que ben. deixámolo xa por aquí. Bo Un día a saúdo. todos. Veña, chao, Chao. chao.